Bueno, entón... Trae malas sí. noticias. Moi malas noticias, malísimas, sí. Pero que pasou, alcalde? Contanos. Pois teño que dicirlle a toda a población que en Pazos desapareceu o concelleiro de festas. Pero en Pazos tedes un concelleiro solo de festas? Home, claro. Como, Hai un concelleiro de festas, un Sí. concelleiro de pregón, hai hasta unha concejalía de Gincás de Limón. Imagínese como está todo aí especificado perfectamente. Bueno, non vai haber un concelleiro de... Vai haber... Home, eu non o Claro vi que hai un ningún concelleiro de lado. festas. O que non entendo é como non hai na Xunta unha consellería de festas. A Non ver, entendo. hai- Hai hasta unha consellería de medio ambiente. Pero hai... Díxome, meu abuelo dicía meu abuelo, o que vale, vale, o que non para medio ambiente. A ver. Dicía meu abuelo. Sí. Non é así. Por que non hai na Xunta? Por Na que? Xunta hai unha consellería de cultura. Cultura, eso é treixadura, fuxen os ventos, Amancio Prados é un abrevimento. Fiesta, combo dominicano, para ir de noia, pipipá, e as canarias estas, as chavalas estas que non son ben. Estas chavalas, que é unha maravilla. Vale. Vamos a traer a Pazos. Sí? A unha. As outras van pouco a pouco. Bueno, entón falta o concelleiro de festas. Falta o concelleiro de festas, sí. E dende cando falta? Falta desde fin de ano. O día 31 da noite de fin de ano... Bueno, carallo. Que pasou? Que Home, alcalde, o concelleiro de festexos, fin de ano, Que? falta, E que? blanco e en botella. Que? No? Que quere dicir? Que botella? Home, No, non vais por aí, si falta desde O fin de ano. concelleiro, falei eu con el, aínda non hai moita, díxome que se quitara, deixou a bebida. Ah, sí? Díxome a min, tía, que deixou a bebida completamente. De beber? Díxome a min un día, díxome alcalde, deixei a bebida, díxome, el foron os peores 20 minutos da miña vida. Completamente. Alcalde, pois, seguramente desapareceu pois porque aínda anda de parranda por aí. Hoxe é día 20 de xaneiro, non? Non sería o primeiro que fai isto. No, ojalá fose por eso. Ojalá desaparecese porque está de fiesta. Pero teño que dicir que nós creemos desde a Policía Local de Pazos, que é meu cuñado, creemos, tamén Protección Civil fixa as súas investigacións, e creemos que o concelleiro de festas secuestrou nos Estados Unidos. Non todos os estados, quer dicir, un secuestrou no Alcalde, por favor, non diga tonterías que estamos en directo, Sí, por sí, favor. sí, os americanos andan aí co de Alta Force, entraron ali con de noite, secuestraron ao conselleiro, igual lle deron aí unhas hostias seguramente, e levárono. É bonito eso, que entren os americanos en Pazo. Pero por que iban facer esos americanos? A ver, explícame. Home, porque Donald Trump empezou atacando Venezuela, depois foi por Groenlandia, e agora ven por aquí, por Pazo, ven todo seguido. Ven todo seguido. Pero usted dase conta E que... a culpa de quen é? De Fran Rivera. Pero que ten que ver Fran Rivera, que lle dixo a Donald Trump, ven pa cá, ven pa cá, ven pa cá, ven pa cá, ven pa cá. Ese. Sí, sí. E digo unha cousa, Marilu, Fran Rivera que atenda ao seu, que non sei que é o seu, pero que atenda ao seu. Pero é que é absurdo que está dicindo. Van vir xusto Sí, a Pazos. a Pazos. Por qué? Por qué? Porque nós somos os que máis chupamos de Europa. Entonces él, si quere joder a Europa, ten que empezar por Pazos, que somos os que máis subvencións. Home, levamos subvencións ao berberecho, non temos mar. Como estamos nós. Entón aí Donald Trump, venga por nós. Eu, de verdad, alcalde, eu non sei de onde as quita, pero ten cada ocurrencia que non son normales. Hasta invento eu. Home, eso non é Invento normal. eu. Usted o que quere é dar que falar, nada Eu máis. sempre veño aquí solo porque quero aparecer aquí, estar sempre no candelabro. Sí, Está aí, sí. No, moi bien, moi bien. Sí, alcalde, sí. Entonces, vamos, teño unha persona, se non che importa, que quero que conoces, que está atravesando ahora mismo uns momentos moi difíciles. Por Aquí? favor, sí. Que pase Genoveva, por favor. Un aplauso para Genoveva.
Séntate aí, Genoveva. Hola, Genoveva, que tal? Genoveva, Quen é? a viuda do concelleiro. A viuda. A viuda. Pero como... A viuda do Pero- concelleiro está completamente destrozada. A ver se pode ir pa domingo á luna, porque está sin Pero ánimo como a completamente. viuda, alcalde? Como a viuda? A viuda. A viuda. Que non... Será a muller ou xa o dá por morto? Que morto, o que lle farían ao seu home en paz descanse. Pero como O que lle farían esos xentos americanos, collerían por diante, por detrás, plá, plá, plá. Dios mío, ele xa non era tal, pobre. Pobre Genoveva, pobre Eu Genoveva. vexo bastante inteira, Genoveva. Non Xa a bastante vexo desgracia tiña co fillo. Co fillo. O fillo está en Ciudadanos. E ela, bueno... Pero vela, tú vela ben, non? Eu vexo inteira, non a vexo... Está moi inteira porque se ves por partes, claro, vela... Oh, descuartizado estará o seu marido, É que como eres está? un exagerado, Como de estará o verdade, seu- que non, parece que estás a falar dunha tribu de salvaxes. A No, ver, mataron, quero dicir, mataron, si sí. o teñen os americanos, como dice usted, en calquer caso, pues haberá un xuizo xusto no que veremos si é verdade ou non. Acabarían con él, daríanlle de comer quinoa, calquera mierda desas. Bueno, de Meu verdade. pobre, digo unha cousa, nós temos datos ahora mismo no Concello de Pazos, hai datos ahora mismo para decir que o noso concelleiro non lo vamos a volver a ver jamás en nuestra vida. Dios mío. ¿Dónde estabas? Secuestráronme os Delta Force. Ves, Marilu, e tú non me creías. Mira como deixaron. Pintaron Nike a bolígrafo. A bolígrafo. Oye, ven por aquí. Está a túa viuda aquí, Genoveva. Espera. Desfixeros. Pero... Pero dalle un beso a tua muller, que está... Pobriño, Como deixaron, Hasta o levaron a Vaqueira Bereta a esquiar, Pobriño, como está. Que tal, señor concelleiro? Como está? Chuparon, que chuparon, teme. No. Como estás? Que tal, como estás? Dixéronlle os americanos por que motivo o secuestraron? What you say... Ah, perdona, sí, americano. É de Pazos, non? Sí, perdón, que voy en inglés. Querían saber como facemos para traer a Panorama e o Combo Dominicano o mismo día. E tú que lles dixeche, contache? Non, non lles contei nada. Vale. Moi bien, porque o día que descubran que... Sabes como se fai para traer a Panorama e ao Combo Dominicano no mesmo día? É moi fácil. Tú chamas ao Combo Dominicano e dirlle vai vir tamén a París, pero a París aceptou baixar o caché un pouco para estar con vos, E, pois, a parte, falas que a París e dille dixo do Combo que baixaba un pouco o caché para estar con vos. Bomba, xa os jodicho os dous. Aí están os dous o mesmo día. Vale. E pagarlles en Barcelona, En Barcelona. en B. Vale. En B. Vale. Xa o que quero americano. Téndesme que perdonar, pero é que me está parecendo todo moi No, absurdo. pero eu o que sea, quero americano, busco a mellor de cada país. De Venezuela, o petróleo. De Groenlandia, as xeadas. Daqui, como pagar en B. Eso non saben en ningún sitio do mundo, só lo sabemos aquí. Sí, señora, Pero eso bueno, tamén me preguntaron polas terras raras de Pato. Flas, Terras raras de Pato. os móviles, o plutón, o litio e estes materiales. No, ao final preguntaronme polas terras de Chito da Revolta, non... É que son terras moi raras, Porque plantou acelgas. Un veciño. Acelgas. Quen planta acelgas se non ten cochos para darlles acelgas?
Xa. Pa que plantas acelgas? É capaz de darlles de comer a súa sogra, que non pode ver. Capaz de darlles de comer. Tú como estás? Tú como estás, tú? Pero espera que me escoite. Tú como estás? Ben, ben. Porque puñeron chungos casos que te puñeron a traballar cunha taladradora. No, eu quería facerche unha pregunta. Se durante o seu cautiverio, mentres estaba ali cos americanos, vostede coincideu con Maduro? Sí, sí. Ah, sí? Sí. E que tal está? Pois bastante peor que a min. E eu non estou moi correcto de todo, Moito peor que a ti porque a eles secuestraron a muller. A ti secuestraron te solo, polo menos. A ti levaronte. Claro. Maduro. Profesional. Vale, Foi profesional. Entón, concelleiro, a vostede... Cortaron un dedo ou algo? Ou cortaron o aparato Alcalde, algo? por favor. No, Todo, todo correcto. Se cortaron, listo. Entón, Unha salchicha Frankfurt, calquera. Alcalde. Entón, soltárono porque non lle deron sacado información ou... Non, escapei. Pero como escapou? Pero van vir outra vez a polo concelleiro. Como que escapache? Escapei. Van vir por ti outra vez. Bueno, non pasa nada. Mentras veñan por él e non veñan por min, non hai problema ningún. Alcalde, ten usted a varicela? A varicela? Non teño algo de tos, pero por dicer... Por qué? Mira, man. Me cago en Dios. Estame apuntando o combo dominicano. Oh. ¡Ah! Pero que se fixe antes, gilipollas. Mataron ao único músico que tiñamos.